O pasado día luns 2 de novembro e coincidindo ca festividade dos defuntos, desenvolveríase a penúltima carreira do segundo circuito de Deputación da Coruña de Carreiras Populares na comarca do Barbanza e cuna de persoeiros tan importantes nos eidos cultural e político do noso país como a Castelao, deste o Manuel Antonio, por citar algúns. The stars creak as you sleep, it's keeping me awake. Sería en concreto tanto o Concello como o Clube Atletismo Rianxo e Cafetería Tofe quenes organizarían e patrocinarían esta terceira edición, que daría comezo ás 10 horas e 45 minutos, ca saída das categorías máis pequenas e que sobre distancias que irían dende os 100 ata os 500 metros contarían cun amplo e motivadísimo número de pequenos participantes desexosos de tomar a saída. Cun tempo primaveral, pouco a pouco iríanse sucedendo as distintas probas establecidas pola organización, en a que os benxamíns e alevíns sobre distancias de 1000 a 1500 metros tamén contarían co seu momento de competición baixo a sempre atenta mirada de pais, nais e familiares. Logo das carreiras os máis cativos principiarían as probas para os infantiles, os cales terían que dar tres voltas a un circuito pechado de 750 metros, en a que o primeiro atleta en cruzar a liña de meta sería Adrián Cés, da Agrupación Deportiva Maciz, cun tempo de 8:22. A primeira atleta femenina sería a representante do Porto do Son, Noelia Iglesias, con 9 minutos e 23 segundos. Na categoría cadete, triunfos para Jorge González e para Vanessa Juncal, do Clube Fontes do Sar. Ca entrada dos corredores da categoría infantil quedaba xa todo preparado para a disputa da proba principal, que sobre uns 10.000 metros terían que completar os preto de 500 atletas inscritos nesta edición, na que tomarían parte atletas dende as categorías de juvenil ata veterán. A fermosísima praza de Castelao, na que se sitúa tanto a Alameda como a Casa do Concello, sería o escenario escollido para o desenvolvemento tanto das saídas como das chegadas, e que estaría arroupada en todo momento por un gran número de curiosos e público en xeral que cos seus incesantes ánimos encherían de calor este evento deportivo. Sobre as 12 horas e ca presenza da Capela da Virxen de Guadalupe, construída no ano 1561, así como a dos centenarios árbores do Parque da Alameda, que darían boa e agradecida sombra a quenes se situaban baixo as súas frondosas ramaxes, principiaría a proba, que contaría ca presencia de algúns dos nosos máis destacados e destacadas especialistas. Logo de percorrer esos 10.000 metros, casi todo por un fermosísimo circuito declarado de protección patrimonial, a Praza de Castelao recibiría a Robertas Geralavicius como gañador cun rexistro de 31 minutos e 46 segundos. Na segunda posición e a 13 segundos entraría a Caixa Dagui, da Gimnástica de Pontevedra, ocupando Vitor Riobó, do Miller Running, a terceira posición. Na categoría femenina, triunfos para unha sensacional Paula Mayobre con 35-14, que está a competir últimamente a un fantástico nivel. Tras dela chegaría María Jesús Gestido, do Club Athletics, ocupando o terceiro lugar Raquel Suárez, do Ría Ferrol, que suma desta maneira 8 puntos e recorta a distancia con Eusebia Maldonado ata deixalo en 5 puntos. O triunfo desta categoría decidirase na vindeira e última xornada. Serían precisamente os gañadores, tanto Paula como Robertas, quenes nos falaran das súas impresións ao respecto desta proba. Buenas a todos. Bueno, es la segunda victoria en 3 años que gano aquí en Rianxo. Hace 2 años corrimos con muchísima lluvia, justo 2 semanas antes de la maratón de Valencia, y el año pasado no pude participar porque corrí la maratón de San Sebastián. Bueno, ya conocemos Saca, que es uno de los tiris de las carreras populares. Siempre sale en cabeza marcando un ritmo muy fuerte. Nos quedamos tres, Haka, yo y Víctor Riobó, un amigo mío, y él sabe que somos muy rápidos al final, por eso tiene que hacer la carrera muy fuerte. En medio de la carrera nos frenamos un poquito, pero bueno, al final tuve fuerza según mi sprint, corriendo muchos años 1500, creo que me enseñó una vez más. Y nada, y poco más. Como vemos, una participación excelente, muchísima gente, aumentaron muchísimo las inscripciones participantes, sobre todo los niños. Vemos cuando los niños están corriendo, entonces sí que lo valoramos hoy en día, ¿verdad? Pues poco más. Buenas tardes. Bueno, Pois aquí estou na terceira edición da Carreira de Rianxo, a miña primeira participación. A verdad que é un circuito fermoso de tres voltas espectaculares cun público maravilloso que fai que o correr seña unha maravilla. Me encontrei como se fora na casa, con moitísimo público animando e a verdad que unha carreira maravillosa. No resto de categorías, triunfos para os atletas da categoría juvenil Iago Pazos e Lara Domínguez, así como para os junior Carlos Rubio e Andrea Baulo. No que atinxe a categoría promesa, victorias para Amadeu Aval e Antía Cascallar. Na proba dos veteranos, os primeiros postos nas súas respectivas categorías corresponderían para os atletas a Caixa Dagui, María Jesús Gestido, Ramón Ignacio Folgar, Esther Pedrosa e Juan Cameán. As seguintes xornadas nosas cámaras estarán en Negreira, que será o estiario da última xornada do terceiro circuito Deputación de Carreiras Populares da Coruña, en a que se decidirá o título da categoría femenina. Hola, me llamo Carolina, es la segunda vez que voy a competir aquí. Gané las dos veces, estoy con mi hermano y con un amigo de mi hermano, se llama Sergio y Fica. Me lo he pasado muy bien y estuve encantada con los compañeros que tengo, animándome todo el público, estuve súper bien. Hola, me llamo Pablo, suelo venir a carreras populares acompañado de ellos y esta carrera me pareció muy bonita. Son tres vueltas, muy divertida de cara al público porque puede ver el paso de todos los corredores. Se hizo dura al ser tres vueltas y por el paseo marítimo hace mucho viento, pero muy bonita, muy recomendable. And